Imos comezar agora co punto 3 do tema 16, que se denomina a clasificación dos seres vivos. Entón, primeiro imos ver como se clasifican os seres vivos en xeral e despois imos falar máis concretamente dos microorganismos. Vemos que os seres vivos se clasifican en tres grandes grupos: en bacterias, en arqueobacterias ou arqueas e en eucariotas. Dentro das bacterias imos ter moitos grupos, como estes: termotoga, flavobacterias, cianobacterias, bacterias púrpuras, gram positivas, bacterias verdes. Dentro de arqueobacterias imos ter tres tipos: bacterias termófilas, bacterias metanogénicas e bacterias halófilas. E dentro dos eucariotas xa temos microsporidios, flagelados, algas, ciliados, plantas, fungos e animais. Nesta imaxe podemos ver aquí os tres grupos tres grandes grupos de seres vivos en forma de árbore. Vedes, serían os mesmos que vos pusen no esquema anterior. Pero temos microorganismos en diferentes grupos de seres vivos. Entón, agora nos imos a centrar na clasificación dos microorganismos. Temos microorganismos con forma celular e temos microorganismos con forma acelular. Dentro da forma celular temos microorganismos con organización procariota, é dicir, que non teñen o ácido nucleico protegido con envolta nuclear, e temos tamén microorganismos con organización eucariota, que xa teñen o ácido nucleico protegido con envolta nuclear. Dentro desta organización eucariota temos dous tipos: o reino protoctista, ao que pertencen algas e protozoos, e temos o reino fungos, ao que pertencen os mohos, os fungos mucosos e as levaduras. E despois tamén hai microorganismos con forma acelular, que serían os virus, viroides e prións. Entón, nós primeiro imos estudar en este tema os microorganismos con forma celular, e imos comezar coa organización procariota, logo eucariota, e tamén logo iremos, posteriormente estudaremos os microorganismos con forma celular, virus, viroides e prións. Aquí vos fixen un esquema dos microorganismos con forma celular, vale? Que é igual, ou prácticamente igual que o que vos puxen na imaxe do ordenador. Os procariotas e os eucariotas. Os procariotas eran as bacterias que pertencen ao reino Moneras. Dentro das bacterias temos dous tipos. Temos as arqueobacterias e as eubacterias, que veremos todo isto e ímolo ver máis desglosado a partir deste esquema. E logo, dentro dos eucariotas teremos os protoctistas, ao que pertencen algas microscópicas e protozoos, e o reino fungos, que nos vosos apuntes non aparecen os diferentes tipos porque non se considera necesario. En cambio, no esquema que vos puxen antes, sí que aparecían os fungos mucosos, os mohos, os fungos mucosos e as levaduras. Entón, comezamos coa clasificación dos microorganismos e comezamos dos máis sinxelos e logo, posteriormente, imos avanzando en complexidade. Os máis sinxelos e os máis antigos, entón, serían o reino Moneras. O reino Moneras está formado por todas as bacterias. As bacterias son de moi diferentes tipos. Poden ser aerobias, anaerobias facultativas. Sabedes que aerobias é que viven en ambientes con oxígenos, as anaerobias sin oxígeno, e as anaerobias facultativas poden facelo das dúas maneiras, pero son máis eficientes nun ambiente que noutro. E logo poden ser autótrofas, é dicir, que fabrican o seu propio alimento, ou heterótrofas, que se teñen que alimentar de outros organismos que fabrican a materia orgánica. Entón, como fan para clasificar os diferentes tipos de bacterias? Pois van comparando as secuencias de ADN ribosómico. Entón,
Cantas máis diferencias existan entre os ARN ribosómicos das bacterias, máis separadas están evolutivamente. Se nós temos dúas bacterias e comparamos o seu ADN ribosómico, pois si son moi similares, estarán evolutivamente máis próximas e se hai moitas diferencias entre un e outro, quere dicir que están máis separadas evolutivamente. Dentro do reino Moneras hai dous tipos. Hai as arqueobacterias e as eubacterias. As arqueobacterias son semellantes aos primitivos coacervados, viven en condicións de vida inhóspitas semellantes ás de fai 3.500 millóns de anos. En cambio, as eubacterias son o grupo do cal descenden as células procariotas actuais, é dicir, que son como máis avanzadas. Aquí vemos imaxes de diferentes microorganismos pertencentes ao reino Moneras. Temos aquí, nos pon aquí como son as células procariotas, ADN circular, son unicelulares, poden ser autótrofos ou heterótrofos, utilizan para a súa para o seu metabolismo a enerxía química ou alumínica, reproducción asexual, bueno. Vedes aquí as diferentes características. Aquí vemos dúas imaxes onde se comparan as arqueas coas arqueobacterias coas eubacterias. Entón, imos comenzar vendo o que son as arqueobacterias. As arqueobacterias son microorganismos procariotas. A súa membrana plasmática ten estrutura de bicapa lipídica, xa sabedes como é, pero ten unha estrutura química moi diferente á bicapa lipídica que nós coñecemos. A súa parede bacteriana non ten esta sustancia, os peptidoglicanos, e a súa forma de nutrición pode ser autótrofas ou heterótrofas, e poden ser aerobias, anaerobias ou anaerobias facultativas. Viven en diferentes hábitats. Poden vivir as bacterias halofílicas viven en zonas con moita sal, por exemplo, nas augas salgadas do Mar Morto. As bacterias termofílicas viven en zonas con altas temperaturas, por exemplo, viven en augas termais e medios ricos en sofre. E as bacterias metanoxénicas viven en ambientes anaerobios, como no estómago dos rumiantes, onde contribúen á digestión, é dicir, van a vivir en ambientes con metano. Estas bacterias surdiron fai aproximadamente 3.500 millóns de anos e son os microorganismos menos evolucionados. Aquí temos diferentes formas das arqueobacterias. E aquí imaxes dos individuos que viven en augas termais, que serían as bacterias termofílicas, as que viven en zonas con moita sal, que serían as halofílicas, e as que viven en augas termais, que serían aquí. Bueno, aquí nos faltarían unhas que serían as metanoxénicas, que aquí non salen. Aquí estas. Sí, non me había fixado. Onde viven estas bacterias? As arqueobacterias, pois viven en augas termais, en zonas con sal, en zonas con moito metano, bueno, o que xa vimos antes. Esta sería a estrutura dunha eubacteria xa. Entón, agora imos ver como son as eubacterias. As eubacterias tamén pertencen ao reino Moneras, son microorganismos igual procariotas, a maioría unicelulares, o seu tamaño varía entre 0,1 e 50 micrómetros, moi sinxelas, poucas estruturas internas, e a maioría teñen unha parede celular ríxida de peptidoglicanos. Ao contrario que as arqueobacterias que non tiñan peptidoglicanos na parede celular. Moitas se desprazan con flaxelos e outras estruturas,
Poden ser acuáticas, terrestres, porque teñen unha gran diversidade metabólica. As hai autótrofas, heterótrofas, dentro das autótrofas fotosintéticas, quimiosintéticas, dentro das heterótrofas saprófitas, mutualistas, parásitas. Entón, esta gran diversidade de tipos de nutrición fai que podan vivir en todos os sitios prácticamente do planeta e son indispensables para o mantenemento dos ecosistemas, porque son fundamentales na reciclaxe da materia da biosfera e tamén no mantenemento dos ciclos bioxeoquímicos. Entón, como dixemos, esta sería un exemplo de estructura dunha eubacteria. Vemos que esta, neste caso, tería un flaxelo. Algúnas delas teñen tamén os cilios que lles permiten moverse. Vémoslo por aquí. Estos peliños permiten moverse tamén a eubacteria. Aquí vedes o que eu dicía do tipo de respiración. As aerobias requiren de oxígeno para sobrevivir, as anaerobias obrigadas necesitan o CO2 para sobrevivir, non oxígeno, e as anaerobias facultativas poden vivir en presencia ou ausencia de oxígeno. É dicir, que se van a adaptar. Se hai oxígeno, traballan con el. Se non hai, pois buscan outras maneiras de realizar a respiración celular. As eubacterias inclúen varias ramas evolutivas, nas que se encontran a maioría das bacterias que nós coñecemos. E aquí puse unha lista de bacterias para que vos sonen, non? Temos as bacterias púrpuras e verdes, as cianobacterias ou algas verde-azuladas, as nitrificantes, espiroquetas, micoplasmas, hai moitas máis. As bacterias poden ter hasta 4 tipos morfolóxicos diferentes. Poden ter forma de coco, forma de espirilo, forma de vibrio ou forma de bacilo. E vou vos ir explicando cada un deles coa seguinte imaxe. Os cocos teñen forma esférica e poden estar illados, como por exemplo este, ou poden estar formando pares de cocos, que serían estes, os diplococos, poden estar formando cadeas de cocos, que serían os estreptococos, poden estar formando cúmulos de cocos, que serían os estafilococos, e poden estar formando asociacións 3D, que serían as sarcinas. Logo teríamos os bacilos, que poden ter forma alongada e extremos romos, por exemplo, estes. En xeral teñen esa forma, non? Forma alongada e extremos romos. E poden estar illados, vémolo aquí, que se está un pouquiño máis redondo se chama cocobacilo, se está un pouquiño máis alongado se chama bacilo, pode formar parellas, que se chaman os diplobacilos, ou pode formar cadeas, que serían os estreptobacilos. E os outros dous tipos morfolóxicos máis comuns serían o vibrio, que ten forma de coma ortográfica, e os espirilos, que teñen forma de bastón en espiral. Mais ou menos así. O seguinte que imos ver das bacterias sería a súa estructura. As bacterias son microorganismos simples, procariotas, como dixemos, case non teñen orgánulos no citoplasma, e só teñen no citoplasma gránulos con sustancia de reserva e ribosomas. A continuación imos ver as principais estructuras. A primeira sería a cápsula bacteriana ou glicocálix.
O que vou ir facendo é explicando cada unha das estruturas da bacteria, fixándonos neste debuxo, e eu vou ir dicindo as características. Entón, a primeira dixemos que era a cápsula bacteriana ou glicocalis, que sería isto que nos marca aquí, que sería isto verde que vemos. Esta estrutura ten unha cápsula externa, ríxida, e está formada por diferentes polisacáridos. Que fai esta cápsula? Pois envolve a parede bacteriana e está unida a ela e non está presente en todas as bacterias, pero nas patóxenas casi sempre está presente a cápsula bacteriana. Para que serve? Pois para dificultar que os anticorpos e células fagocíticas do hóspede recoñezan a bacteria e a destrúan, é dicir, para pasar máis desapercibida. Tamén permite que as bacterias se unan entre sí e tamén as células do hospedador, por exemplo, do ser humano, non? E tamén regula o intercambio de auga e ións e sustancias nutritivas. Ao ser a estrutura máis externa da bacteria, pois é o normal, non? Vemos que está aí unida a parede bacteriana, a parede celular, vedes? Estaría como por debaixo. Entón, a seguinte estrutura que imos ver da bacteria sería a parede bacteriana, que está xusto despois da cápsula, é dicir, estamos falando de estruturas do exterior da bacteria ao interior, non? Nesta imaxe podedes aprecialo mellor, veríamos que a cápsula é a estrutura esta verde e a parede bacteriana sería como esta liña negra que está entre a cápsula e o resto da célula. Nesta outra imaxe tamén o vedes. A cápsula sería a primeira capa máis externa e a seguinte sería a parede celular. Para que sirve esta parede bacteriana? Pois é unha cuberta ríxida que lle dá forma á bacteria, porque dixemos que non todas as bacterias tiñan cápsula. Algunhas teñen como estrutura máis externa a parede bacteriana. Entón, mantén a forma da célula tamén fronte aos cambios osmóticos. Regula o paso de ións e moléculas orgánicas de baixa masa molecular e o seu componente principal é o peptidoglicano ou mureína. Aparece en todas as bacterias excepto nos micoplasmas, que cando vos mostrín a lista de eubacterias máis comúns, pois salían os micoplasmas ao final. Cando nos destruímos a parede bacteriana, a bacteria queda exposta aos cambios de salinidade do medio. Entón, como podemos romper esta parede bacteriana? Pois podémola romper, por exemplo, con unha enzima que se chama lisocima, que é a enzima das lágrimas e das secrecións nasais. Por eso se di que as lágrimas e as secrecións nasais teñen acción bactericida, porque teñen esta enzima, entón esta enzima pode romper a parede bacteriana da bacteria. Se ten estrutura gran positiva ou gran negativa, se vai a detectar gracias á composición da parede bacteriana. Entón, segundo a composición da parede bacteriana, as bacterias van a ser, agrúpanse en dous tipos, bacterias gram positivas e bacterias gram negativas. Entón, agora imos a ver as diferencias estruturais entre a parede celular das bacterias gram positivas e a parede celular das bacterias gram negativas. A parede celular das bacterias gram positivas é unha capa monoestratificada. Sería esta. Entón, a esta capa monoestratificada ao que se lle asocian proteínas e polisacáridos, como podemos ver por aquí. E
Logo temos as bacterias gram negativas, que teñen este tipo de parede, que sería unha parede celular máis delgada, porque esta é unha parede celular grosa, esta é máis delgada, pero é biestratificada. E ten unha capa basal de mureína e unha capa externa que é a bicapa lipídica. Vedela aquí. Esta tínguese de azul coa tinción de Gram e este tínguese de rosa ou vermello coa tinción de Gram. Quizáis nesta imaxe se vexa mellor. Temos as bacterias Gram positivas, que serían estas, e as negativas. Vemos aquí a grosa capa monoestratificada, a que se asocian proteínas e polisacáridos. Aquí ten a capa de peptidoglicano. En cambio aquí a capa de peptidoglicano é moito máis delgada e ten aquí doble capa. Entón, esta sería a bacteria Gram positiva con unha parede celular grosa monoestratificada e aquí a Gram negativa coa parede celular delgada e biestratificada. Aquí tamén se ve. Entón, se queremos saber que bacterias son Gram positivas e cales son Gram negativas, como levamos a cabo o proceso de tinguidura de Gram? Pois estes serían os pasos. Primeiro, tinguimos as bacterias co colorante cristal violeta, co cal ambos grupos se tinguen de azul. Vedes? Aquí teñen a mostra coas bacterias Gram positivas e Gram negativas e engádenlle o cristal violeta. Posteriormente, o que lle añaden sería Lugol, que nas bacterias Gram positivas o que fai o Lugol é un esmalte impermeable ao alcohol. Pégase a parede bacteriana das bacterias Gram positivas e é como se fora unha capa de esmalte. Entón, despois, aquí, o que se fai é engadir alcohol. Entón, as Gram negativas van a perder a cor, que serían estas que vemos máis alongadas, e as Gram positivas non perden a cor, por qué? Porque teñen a capa de Lugol, esa que está protexendo a tinguidura que lle botamos aquí, do cristal violeta, porque se pegaba a parede bacteriana. Entón, aquí despois lle botamos o colorante safranina. Entón, as bacterias Gram negativas, como previamente xa estaban decoloradas, ao añadir o alcohol, colleron a cor do colorante safranina. Pero as Gram positivas siguen azuis, non cambia a súa cor. Entón, por eso podemos diferenciar as Gram positivas das Gram negativas. A seguinte estrutura que imos ver hacia o interior da célula, dende o exterior ao interior, vimos a cápsula, vimos a parede celular e agora nos toca ver a membrana celular. Nesta imaxe podedes ver mellor como serían as tres capas, non? A cápsula, a parede e despois a membrana. As características da membrana plasmática serían que é unha envolta lipoproteica, é dicir, que ten lípidos e proteínas que rodea ao citoplasma celular. Ten a estructura idéntica á membrana plasmática das células eucariotas, pero non ten colesterol. E presenta uns repregamentos internos que se chaman mesosomas. Nesta imaxe podedes ver os mesosomas, que serían aquí uns repregamentos internos. Ou nesta outra, a ver, aquí tamén vedes isto, non sei se aquí o marca, aquí un repregamento, bueno. A membrana plasmática o que fai é delimitar a bacteria, xa é a capa que está en contacto con
o citoplasma. E vai a regular tamén o paso de sustancias nutritivas. Pensade que vai pasando as sustancias nutritivas dende a cápsula, a parede bacteriana, logo a membrana plasmática e posteriormente o citoplasma. E tamén intervén noutras moitas funcións, como son a replicación do ADN, que veremos despois, replicación bacteriana, fotosíntese e asimilación de nitróxeno. Dixemos antes que as bacterias eran moi sinxelas dentro delas, que tiñan poucos orgánulos celulares, pero un deles eran as inclusións. Aquí as pon como gránulos de alimento. Entón, as inclusións son gránulos sen membrana e acumulan sustancias de reserva que a propia bacteria sintetiza. E un exemplo serían os gránulos de amidón. Vedes que estas inclusións son unhas estruturas redondiñas que están dispersas no citoplasma da bacteria. En esta imaxe tamén podemos ver estes gránulos das inclusións, que serían estas estruturas amarelas. A seguinte estrutura da bacteria que imos ver son os ribosomas. Todos sabemos que son os ribosomas, entón os ribosomas son partículas de forma globular que están dispersas polo citoplasma das bacterias. E tamén poden estar formando longas cadeas chamadas polirribosomas. Estos son 70S, así como os eucariotos, recordade que era 80S, e a súa función é a síntese de proteínas. Nesta imaxe podedes ver os ribosomas aquí unidos, formando os polirribosomas, e aquí vedes ribosomas soltos. A seguinte estrutura que imos ver serían os vacuolos de gas, que nesta imaxe non se ven. Imos ver aquí tampouco. Nesta imaxe sí que podemos ver as vacuolas de gas. Bueno, son unhas estructuras que conteñen aire e o que actúan é como flotadores da bacteria. O seguinte corpo serían os carbosisomas ou corpos poliédricos que teñen a enzima ribulosa difosfato carboxilasa e son responsables da fixación do CO2 do aire. Aquí tedes unha imaxe das inclusións das que falamos antes e hai diferentes exemplos. Aquí vemos gránulos de glucóxeno, de lípidos, estos serían imaxes ao microscopio. Estas son imaxes dos ribosomas que dixemos que eran 70S. Esta sería a imaxe de un carbosisoma bacteriano. Vemos aquí magnetosomas. Vamos a ver agora como é o flaxelo, que sería unha das estruturas que lle permite á bacteria moverse. O flaxelo é un apéndice filamentoso, longo, proteico e se inserta na base da bacteria. Se inserta por unha estrutura que ten o flaxelo que se chama corpo basal. Entón, ao xirar xusto na estrutura onde está fixado o flaxelo, permite o movimento desta bacteria. Unha bacteria pode ter ou un flaxelo, que serían as bacterias monotrícas, ou moitos. Entón, aquí vemos as monótricas, teñen un só flaxelo e logo poden ter as lofótricas, poden ter moitos, ás veces son por toda a súa superficie, ou ás veces forman como máis penacho e serían as perítricas. Acabo de darme conta de que nos vosos apuntes os nomes están ao revés das
lofótricas e das perítricas, porque nos pon, fixadevos, pon que por toda a superficie se chaman lofótricas e formando un penacho se chaman perítricas. E fixadevos aquí. Por toda a superficie están as perítricas. E formando un penacho, 2, as lofótricas. Vale? Entonces, tedelo que cambiar aí, porque na imaxe anterior tamén era o mesmo. Vedes, outra imaxe para confirmalo. As perítricas teñen por todo o corpo flaxelos e as lofótricas teñen un penacho. Entón, tedes que cambialo no vosos apuntes. Outras estruturas que teñen as bacterias serían as fimbrias e pili, que son filamentos parecidos aos flaxelos e aparecen nalgunhas bacterias gram negativas. Vouvos ir explicando en que consiste cada unha delas. As fimbrias son moito máis curtas e máis numerosas, e o pili son máis largos e menos numerosos. Para que sirven as fimbrias? Pois para fixar os tecidos polas bacterias patóxenas, é dicir, para fixarse estas bacterias aos tecidos cando chegan a dentro do noso corpo para poder fixarse. E o pili nos sirve para facer transferencia de material xenético entre bacterias. Nesta imaxe tamén podemos ver as fimbrias, que son máis curtas, máis numerosas, o pili e o flaxelo. E finalmente nos queda por explicar o cromosoma bacteriano e os plásmidos, é dicir, o material xenético da célula. Temos aquí o nucleoide, que é unha estrutura que está no citoplasma e está formado polo ADN circular que non ten proteínas que entre o ADN. E logo temos aquí os plásmidos. O cromosoma bacteriano está constituído por unha dobre cadea circular de ADN. Está situado na rexión nuclear ou nucleoide do citoplasma, como acabamos de ver, e ten proteínas ARN asociado, pero non proteínas histónicas. Está moi enrolado sobre si mesmo. En cambio, os plásmidos son pequenas moléculas de ADN circular bicatenario e poden replicarse de forma autónoma. Nesta imaxe vedes o ADN bacteriano, que é unha molécula doble cadea que está circular, está enrolada, e os plásmidos son estruturas moito máis pequenas. Aquí tamén o vedes, aquí sería o cromosoma bacteriano e aquí pequeniños os plásmidos.